Crespo reprocha a os socialistas que digan que a nova piscina non vai levar vestiarios, cando eles mesmos consultaron este detalle co secretario na tarde do venres, confirmando que sí contaría coas dependencias, algo obrigado por lei. Eles que me digan o que queran, teñen todo o direito do mundo, eu xa me defenderei. Pero utilizar estas fórmulas, eso ocurre solo a un tipo que ten trastornadas as súas facultades mentais. Bueno, ou un cretino, que tamén. Crespo di non entender por que lle critican a construcción da piscina cando o Concello de Redondela, socialista, vai investir a totalidade do plan deste ano en facer unha. O rexedor lalinense advertiu que se o PSOE non pide desculpas, cambiará a súa relación co partido.